Temos con nós, xa estás aquí, a Carmela Sánchez, que nos vai presentar unha unidade didáctica realizada por Ennoga, a empresa Ennoga, que ademais é a que xestiona este centro, os Xenerais da Ulla, que leva por título os Xenerais da Ulla, unidade didáctica para a educación infantil e primaria, co cual ademais consideramos que é moi importante presentar propostas destas, porque é básico achegarlle a xente máis nova pois todo este patrimonio cultural, porque eles van ser os herdeiros e os responsables de conservalo. Carmela Sánchez, voulle dar o pronter, Carmela Sánchez naceu en Vilagarcía de Arousa, pero di que é estradense de adopción, entón eu non direi nada. É licenciada en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, especializada en Arte Sacra pola Universidade Pontificia de Salamanca. Tamén traballou no Museo de Pontevedra, no Marco de Vigo, é unha das fundadoras da empresa Ennoga, xunto con Olga Conde. Ten desenvolvido moitas accións de divulgación, investigación e posta en valor do patrimonio cultural, facendo especial fincapé, que é algo moi importante na súa divulgación nos eidos turísticos, educativos e de lecer. E tamén, bueno, entre algúns exemplos de traballos, inventarios de balnearios, audioguías do Concello de Vigo, e un tema moi interesante que a mí, ademais, personalmente me gusta moito, que é o programa do patrimonio funerario, non? De posta en valor do patrimonio funerario. Non falamos dos mortos, falamos do patrimonio que envolve todo o mundo da morte en Galicia, tamén dos xogos tradicionais. Sin máis dilación, damoslle paso a Carmela, e poñémoslle... Pon o micro. Bueno, que me diga. Os que estades no fondo, quedan aquí 3 cadeiras, eu vos aconsello que vos acheguedes, sobre todo porque esta diapositiva vedes ben, pero as seguintes non. Un aviso. E se fan falta, tamén se poden traer algunhas máis para o fondo. Ben, realmente o traballo, que despois o vou a pasar un pouco para que o vexades, o antecedente estaría no entroido do ano pasado. O Concello da Estrada nos chama para facer unha unidade didáctica sobre os xenerais da Ulla no Concello da Estrada, no meu concello. Ao final o que se fai, é un traballo, simplemente era unha unidade didáctica, nin tiña cadernos, nin tiña nada asociado, simplemente tiña unhas propostas didácticas para que se puideran facer. O título, O entroido na Estrada, ven sendo porque na Estrada hai moitos centros educativos que sí que teñen tradición de xenerais, a parroquia na que se ubican, pero hai outros que non. Entonces o que queríamos era unha generalidade, se tratan, de valga a redundancia, os xenerais, pero que os rapaces e rapazas dese centro educativo no que están, que coñezcan tamén que tradicións había na súa parroquia sobre entroido. Ben, este ano deciden contratar a revisión e ampliación dese traballo, como estaba centrado no Concello da Estrada, abarcar os 8 concellos nos que existe a tradición dos xenerais da Ulla e que se agruparon para promover e para divulgar a tradición. Realmente serían 9 concellos, está tamén Padrón, a zona de Carcacía, que igual vos sona pola tortilla, os pementos e demais. O que pasa que a tradición agora xa non está moi viva e realmente os que contrataron o traballo da ampliación son eses 8 concellos que están agrupados.
Entón, isto xa é unha das partes moi importantes do traballo que é a zona xeográfica. Estamos falando de 8 concellos, de 2 provincias e que ao final están marcados polo río Ulla, non? Os obxectivos, evidentemente, eran os mesmos que co traballo anterior, simplemente que, ademais de educación primaria, se amplía a educación infantil e, ademais, pensando nos centros tanto desa comarca da Ulla, que realmente é unha comarca natural, é unha comarca marcada, como decíamos, por ese río, e tamén en toda a comunidade educativa, que calquera centro escolar de calquera parte de Galicia se poida descargar o traballo e o poidan, me dá igual que sexa de Lugo, que da Coruña, que teñan aí o material para traballalo. Estes concellos, ademais, conseguiron a declaración de festa de interese turístico e entón tamén querían profundizar un pouco nese tema. Algúns datos sobre os xenerais, antes de entrar un pouco no traballo. Realmente é unha tradición bastante nova, podemos decir que se remonta ao século XIX e que estaría un pouco a orixe nos diversos conflitos armados que houveron no século XIX. Desde a Guerra da Independencia, a Batalla de Cacheiras, é dicir, non se sabe moi ben e de feito se mezcla un pouco a historia e a tradición e un pouco, despois todo os ditos populares, que contan que si un general francés morreu ás beiras do río e entonces que a xente da parroquia lle quitaron os traxes e como era entroido. Hai moito vacío realmente nesas orixes e como texto escrito realmente o primeiro que se coñece é o que vos poño aí de 1875, que sale publicado primeiro en El Heraldo Gallego, que fala sobre a máscara de Oca, da parroquia de Oca, de Castrotión, e conta un pouco como sería a historia dun xeneral e de toda a súa comitiva disfrazados. Realmente os xenerais da Ulla, que é moi importante, casi deberíamos de falar de Entroido da Ulla, agora o veredes, é unha festa de exaltación da parroquia. Se saltan todas as casas e todos os veciños que hai nas parroquias a través deses famosos vivas que igual vos sonan. É unha festa moito propia da parroquia, que realmente se a quitas de aí xa estás descontextualizando, xa perde un pouco o que decía Rafa. Ben, os xenerales realmente son a parte máis importante ou a parte máis chamativa, non está ben realmente decir importante, non? Entón, poderíamos falar de 3 grupos principais. É dicir, aquí sí que me gustaría facer un pequeno fincapé. Estamos dando xeneralidades porque importante despois é que cada concello, se ubica dentro desa zona xeográfica, que traballe a súa zona, porque cada un ten as súas particularidades. Entón, a nivel xeral, podemos decir, e de feito nos baseamos en bibliografía que hai, tamén me gustaría citar, por exemplo, que un dos que máis estudou os xenerales foi Olimpio, que estuvo aquí nas primeiras xornadas e faleceu fai moi pouquiño. Entón, isto é unha xeneralidade. Entón, no principal grupo, que sería o da tropa ou exército, decimos que hai o abandeirado, antes levaban incluso o que é o pendón parroquial, o sentinela, que é o que vai diante encargando de avisar, o correo, con un traxe tamén moi característico, e o xeneral, que temos aí o traxe. Que ocorre? Hai en parroquias que nunca tuveron abandeirado, nunca tuveron sentinela, outras que a mellor non o teñen non por falta de xente, senón a mellor porque ninguén lle quere ir de abandeirado. Eso tamén é... A comparsa pasa un pouco o mesmo, é dicir, habería 2 grupos, que sería o coro de bonitos e o coro de vellos, pero hai parroquias que son tan pequenas que non dá para facer 2 coros, entón simplemente teñen un, se o chegan a ter. E despois o grupo principal no que iría xa o resto, toda a parroquia, que sería esa parranda. Aí xa van todos os disfraces, van as charangas, hoxendía xa contratada es proceso para eso, e por exemplo, aquí se ve esa... Son disfraces de todo tipo, é que esta foto roubei agora deste ano de encouso, de fai 15 días, e vai, toda a clase de disfraces, non? Como vos decía, hai particularidades moi concretas e cada unha, ten para o traballo, intentamos falar un pouco con todas as asociacións que organizan, sobre todo, para poder reflexar. E en Pontevea, no Concello de Teo, por exemplo, falando con eles, e a parroquia de Reis, decían que eles, que non tiñan nada diferente, así co resto e tal,
E ao final, xa casi cando acabamos, nos dixo, bueno, únicamente non sei se te interesa, pero que nos aquí temos este personaxe. E dixen, vale, pois sí, que o demo debe de ser un dos personaxes así máis raros que, bueno, sí, igual só lo temos nós. Pois evidentemente, é dicir, os xenerales, por eso digo eu, que me gusta máis incluso chamarlle o Entroido da Ulla, porque ten as súas particularidades. Este sería ese demo realmente da parroquia de Reis, da zona de Pontevea, de Teo, que o que fai é meterse coa xente. Sería un pouco similar o que fai ao Vello dos Cornos, que vai tanto na zona de Merza como na zona de Touro. Outras diferencias, por exemplo, había incluso exércitos con burros, que parece que ao final o que facían era como unha burla deses exércitos a cabalo. Ou incluso, bueno, pois algún personaje máis característico, este tamén é dunha parroquia en concreto da zona da Estrada, na que tamén hai danzas, por exemplo, que son os chambergos, que teñen este gorro moi característico que aquí nesta imaxe tamén se ve. Bueno, pois entonces, con todo este preámbulo, un pouco vos conto como foi o traballo e dime como vai o tempo, Rafa, porque... Vale. Nada, basicamente se fai a unidade didáctica, se incluye nesa unidade didáctica unhas propostas que agora veremos e despois a maiores pois hai os cadernos. Na unidade didáctica, evidentemente, ademais de todos os elementos principais que deben de compoñer unha unidade didáctica e que agora aquí non vos vou a relatar, hai uns textos de apoio e uns materiais de apoio. Que queremos con isto? Basicamente, si colle a unidade didáctica un mestre ou unha mestra, pois que co pouco que poida vir aquí que lle quede unha idea clara do que son os xenerais e o Entroido dos xenerais da Ulla. Si quere máis, evidentemente, ten toda a bibliografía e toda a serie de recursos e de webs en donde pode ampliar esa información. E falando, bueno, pois de materiais de apoios tamén están, por exemplo, o que sería o esquema dun xeneral. Un esquema tamén, valga a redundancia, moi xeneral, porque cada un despois se adapta tamén aos recursos que ten. De feito, é moi curioso, este fin de semana aínda hai Entroido dos xenerais da Ulla, por exemplo, en Teo, porque despois se ceden os traxes, se ceden os cabalos, entonces, claro, non pode ser todo o mismo fin de semana porque se quedarían casi sin recursos. Entonces entra un pouco, pois eso, hai veredes xenerais que levan dúas bandas, a banda española e a banda galega, que a mellor levan, pois eso, pantalón negro, porque despois xa depende, pois eso, de cada un, ou incluso tamén é frecuente velos sin o gorro ese tan chamativo, e van con un gorro ou cunha visera, e este só o poñen para o atraque, que sería o momento final. Os xenerales salen durante todo o día pola parroquia, van por todas as casas, e realmente o momento máis coñecido é o atranque ese do final, cando realmente son dous bandos de xenerales e se enfrontan. Entón, ese atraque ou ese salto, entón, claro, para ir todo o día pola parroquia, desde as 12 da mañán a mellor hasta as 7 da tarde, evidentemente, o gorro non pesa, ainda pesa máis a chaqueta casi que o gorro, pero coa altura que ten é un pouco incómodo. Nas propostas didácticas que se presentan, a idea é que se realmente atopamos con un mestre ou unha mestra bastante implicado, que poida ampliar a súa liberdade, non? Que realmente poida, en vez de dedicarlle mellor un día, pois dedicarlle unha semana, e entón aí ten diferentes recursos que pode utilizar, sobre todo tratando 4 bloques, que será a mesma estructura que se segueu despois nos cadernos didácticos. A xeografía e a historia, como decíamos, a xeografía moi importante, que é unha zona moi localizada, aínda que despois dentro do mesmo concello, cada parroquia volve a ter as súas características e as súas particularidades. Os personaxes, como víamos, todo o que hai, non só simplemente ese xeneral ou esa xenerala, sino todo o que leva consigo, con todos eses grupos de disfraces e demais. Os animais, non só os cabalos, foi algo que queríamos facer un pouco fincapé. Os cabalos son moi importantes, tamén van moi engalanados, levan tamén detalles moi característicos, pero bueno, aquí tamén se trata un pouco, por exemplo, do pavo real. É dicir, o pavo real non o temos como si, pero sí que é un elemento, a pluma do pavo real é un dos elementos casi máis chamativos dese gorro, non? E despois a tradición oral.
A tradición oral aquí, evidentemente, é que entran moitísimas cousas desde eses vivas que vos decía ao principio, viva fulanito de tal da parroquia de non sei que son os vivas que se botan en cada casa, a todas as coplas que cantan os coros, e despois todas esas, os atranques, no? Todas esas dialéctica que hai entre cada bando. E a maiores, nas propostas didácticas, evidentemente está sobre o entroido en xeral, é dicir, se pode indagar sobre outros entroidos e sobre o entroido da túa zona, por si alguén está traballando esta unidade dos xenerais da Ulla en Lugo, pois tamén que conozcan, pois en onde está o centro educativo, que conozcan o que hai por ali. Como actividades, por exemplo, de propostas didácticas, hai de todo, evidentemente, desde actividades de investigación, querendo levar tamén o traballo a casa para implicar tamén a familia e a veciñanza, pois esa investigación, recolleita de fotos, de coplas, manualidades, pois un pouco tamén, pois desde instrumentos musicais con refugallo e con outros materiais, pois para a parte das comparsas, hasta manualidades o de facer o cabalo, facer os disfraces, pois hai incluso actividades de mímica, o típico de poñerlle o rabo ao burro, pero aquí poñerlle o gorro a xenerala e a cola ao cabalo. Moi brevemente xa, porque casi é mellor que volos pase, a estructura, como vos decía, sigue as mesmas e hai un cuaderno para a educación infantil, sempre se van a tratar eses 4 pasos, o sea, o que é xeografía e historia, o que se fai con todos os cadernos é estruturado un pouco como neses diarios de operacións das batallas e nos diarios de campaña, sempre tratando os personaxes, a xeografía, a tradición oral, o do seguinte ciclo, este xa estaríamos nos máis pequenos de educación primaria, e casi como vamos a rematar xa, vos lo vou pasando e desvendo por aí se queredes. Aquí, por exemplo, pois a actividade xa un pouco máis complexa, vedes aí que sería pois para vestir diferenciar cada personaxe desa tropa, no? E vestindo cos seus elementos significativos. E este xa sería pois para os máis maiores, sobre todo con actividades de creación literaria, de composición, traballando un pouco máis o texto, traballando a historia, bueno, avanzando un pouco a medida que dos cursos. Isto, bueno, xa non é unha parte que me corresponde, realmente nos fixemos o traballo e o entregamos, simplemente pois para que saibades un pouco como fixeron. Evidentemente, desde o grupo dos xenerais da Ulla, cada concello distribueu nos seus centros educativos, algúns vía ordinaria, outros impreso, pois eso, outros vía mail. Despois a maiores os divulgaron polos centros educativos onde hai festas declaradas de interese turístico e nada, está disponible para descargar e pouco máis. Ese é o generaliño. Bueno, moitas grazas, Carmela. Vedes que é un traballo moi interesante para chegarlle aos nenos, non? O coñecemento do noso entroido. Dixen que non iba a falar máis, mentín. Grazas. Tamén quero aproveitar para darlle as grazas, que é fundamental, a toda a xente, a todas as asociacións que manteñen vivo o noso entroido, que traballan moitas veces con recursos, ou casi sempre con recursos moi escasos, para manter vivo isto, e a xente que participou este ano e que está participando nas xornadas, a Xosé Fuentes, que estivo onte, a Héctor Salgado, que nos trouxe ese bombo descomunal, que fixo falta 2 cabalos para parchealo, a Carlos Ares, que non sei se está por ali, me parece, ainda está aquí, con todo o traballo que está facendo en Viana do Bolo, ao compañeiro Anxo Rosales, a Carmela Sánchez, como non, a Xerardo Santomé, que ven agora, pode pasar vostede a palestra, e a Suso Fariñas, con todo o traballo que están facendo no Limia, que será o último que participe.